Bueno, bos días. Hoxe estamos nunha nova sección de Bella Bella das entrevistas e hoxe viñemos a Moaña para entrevistar a Luisa Pan Martínez, que vai nos contar un pouco a súa historia de vida. Bos días, Luisa. Buenos días. A ver, para empezar, cal é o teu nome completo? María Luisa Pan Martínez. E normalmente chamábante María Luisa, Luisiña... Chamame Luisa. Luisa, sempre. Sí, Bueno, porque ali xunto á miña casa tamén hai outra que se chaman así parecida a min. É daquela tamén, Luisa aquí, Luisa ali. Aí vai. Cando naciches? Ai, espera. A ver, en que ano? 1930? No, 24. En 19... Verdade, non? En 1924? No, entón ten 100 anos? Bueno, Pois entón non pode ser. a ver. Sería no 34, ten 90? No, Non? teño 84. Teño. Entón, si... Feitos no mes de julio, verdade, non? Sí, sí, sí. No 84, estamos no 2024, entón naceu en 1940. En que sitio naceu? Naceu no Ayuntamiento de Cambre, a Coruña. En Cambre. Cambre, sí. En Cambre. E como se chamaban os seus pais? Meus pais chamábanse José. José Pan. Pan que máis? Mallo. Mallo. Sí. E túa nai, voute tratar de tú, verdad? Sí, Que non sí, nos levamos tanto sí. tempo. E túa nai? Remedios Sí. Martínez López. Remedios Martínez López. Claro. Eran os dous de Cambre? Sí, sí. Bueno, do Ayuntamiento. Vai. Sí, pero eran dunha parroquia. Sí. De que parroquia eran? Eran de Peirao, Brives. De Brives, os dous? No, miña nai era de Meixijo, que parecía Cambre. E meu pai era, chamaban de Peirao. Peirallo. Sí. Ah, era o alcume que tiña? Sí, a casa do Concello Ferrovello, así. De Ferro Vello? Sí. Pero el tamén era dali de Cambre, non? Ai, sí, pertencemos todos a Cambre. Vale. E como se coñeceron eles? Pois sí. Ai, é que andaban miña nai andaban cun un gaiteiro tocando. Ai, Pola... túa nai era gaiteira? Non cantaba, coño. Ah, vale, vale. O gaiteiro era un irmán dela. E cantaban por Nochebuena e todo eso. Ah, cantaban polas aldeas. Sí. Ah. E teu pai? E meu pai... Digo, como a coñeceu? Cando ela cantaba, entón gustáballe. Claro. Oh. A que se dedicaba teu pai? Era peón. Albañil, Sí, sí. Entón casaron ali en Cambre e quedaron Sí. aí ou marcharon ás Américas? Non, meus pais non marcharon a Américas. Bueno, entón quedaron ali, casaron en Cambre. Sí. E cantos fillos tiveron? Cantos irmás tes? O tiñas? Porque eso... Morreu unha, morreron dous, éramos 5. Morreron 2. O que está en Suiza, e o que son eu, e o que é meu irmán, que está en Peirao, pero é de Cambre, non sabes? Somos de Cambre, do Ayuntamiento de Cambre. O sea que unha está en Suiza que xa marchou de pequena ou non? Sí, o teria 18 anos e marcharon para dúas amigas, eles se casaron
pero está. E siga lá. Sí. E foches a visitala? Ai, fomos ao casamento da filla. Da filla. Sí. E o que vive en Cambre é co que vives ti? No, eu vivo ca miña nora. Vale. O meu marido morreu. Ya. Sí. Bueno, pero iso contasmo agora. Sí. Entón, primeiro estamos no de teus pais. Sí. Entón, sodes 5 e morreron 2. Morreron de pequenos ou morreron de maiores? Non sei. Os teus irmáns? Ai, unha morreu xa era grande. Xa tiña netos, estaba en Barcelona. Sí, sí. E a outra? E outra que está en Suiza. No, pero a outra que morreu? Era un rapaz. Que era pequeno? Era home. No, xa tiña fillos. Tamén. Sí. Vale, o sea que morreron e que dades 3, estades 3, aínda que vos Sí. vedes. Bueno, porque está en Suiza, veuse a verdade, non? Sí. Sí. Sempre ven polo verán. Bueno, entón teus pais, cando casaron, teu pai seguiu sendo peón seguiu traballando na construción? Eso é. E túa nai? Cas vacas. Na casa. Na casa. E cantas vacas tiñades? Tiñamos 3. A ver, como se chamaban? Ai, tío. Unha era rubia e outra era morena. Chamaba Rubia, ven, morena, ven. Sí. E a outra? Ai, a outra que non me acordo. Eu sei que eran 3. Esa outra non me acordo. Non te acordas? Non. Bueno, entón, ti que número fas na familia? Ti eres a pequena, a maior, a do medio? Acho que do medio, porque a miña irmán é unha maior e eu son no medio. E despois é miña irmá, ou miña irmá que está en Suiza. Esa é a pequena? Esa é máis non. Vale. Sí. E cando foches á escola? É dicir, cando eras pequena, cando foches á escola? Había escola lá en... Onde estaba? En Peirallo? Sí, había. Eu iba á escola. Un día íbamos uns e outro día outros, porque había que cuidar as vacas. E había esas cousas. Sí, sí. O sea, que vos cuidabades a casa e aparte ibades á escola. Á escola, sí. E quedaba cerquiña da casa ou ainda tiñades que ir a andar? Ainda había que andar. Porque íbamos á estación de ferrocarril, non sabes? Ali, además íbamos a outra que había, xa non me acordo. Eso pagaban unhas vacas. Sí. Ai, desacordo. Pero era un maestro? Era un profesor. Era un profesor, como se chamaba? Ramón. Sí. O sea que pejaba nas mans. Pejaba. E poñíamos así, unha fila, e todos como, vaca prendados. E cantos anos tiñas, máis ou menos? Pois sería, por aí 9 ou 10. Xa fixeras a comunión cando ibas ao colexio? Eu sei que foi con un lugar, pero non sei canto. E non te lembras do día da túa comunión? Non? Non. Fixéchela, non sabes? Daquela, ao mellor, xa eran todos xuntos, non? Sí, eso sí. E mira, e a escola era de homes e de mulleres? Sí. Sí. Ibades todos xuntos? Todos xuntos. E levabades a comida ou ibades a comer a casa? Íbamos a comer a casa. E voltabades pola tarde ou non? Pola tarde tiñamos que ir as vacas. O sea, pola mañán a escola e pola tarde as vacas. Logo. Home. A ti gustabache ir cas vacas ou non? Non era moito, pero bueno. Como íbamos unha vez, xuntábamos nas reiras. Bueno, era así. E ibades tamén ao muiño? Ai, sí. E o muiño cando ibades?
Pois íbamos pola tardiña, e cada día da noite ainda estábamos no moinho, movendo, no maízo, a máis o trigo, cando o día, para facer o pan. E facíades pan na casa? Ou non? Un pouquiño lonxe. Había un forno e sempre era así. Tiñamos que levar a masa feita e todo. Vale, sí. O sea, vos preparabades todo e ibades ao forno a cocer, nada Sí. máis. E tamén as empanadas, me imagino, levaríades o amoado. Eu non me acordo das empanadas. Pero ti cociñabas ou cociñaba túa nai? Mamá, Sí. sí. E ti cando empezaches a cociñar? Despois? Despois, sí. Pero non te deixaban facer na casa? Non. E lembraste a casa como era? Cantos cuartos tiña? Un son meus pais, o outro de miña irmá, e outro de meu irmán. 2 irmás noutra. E dormían xuntos, non? Almorzando. E como era o baño de antes? Me imagino que iría a corte das vacas, non? Non era? Sí. Ou estaba fora? Non, xa tiñamos dentro, un cuartiño de baño para facer as súas necesidades, para lavar a cara e todo. En baixo. Esa era a cociña, e levamos así, e tiñamos o cuarto de baño. Sí. E ata así. E nesa casa vivía tamén a túa avoa, teu avó? Sí. A miña abuela, sí. Pero era abuela, era de... Era a nai de meu papá. E como se chamaba? Marica. Marica. Mari Carmen, non? Non, non chamábamos Marica. Marica aquí, Marica ali. O sea, levabaste ben con túa avoa. Ai, sí. E teu avó non vivía con vos? Ou xa morrera? Meu abuelo. Sí. Marchou para Nova York. E deixou a miña nai e máis o meu pai. Londres. E despois ele quis subir, porque morreu a muller que tiña alá, ou, bueno, ele quería vir morrer a España. É claro. Papá dixo que sí. Ai, pero a miña abuela non. Ah, porque el marchou e tivo outra muller alá. Mira que listo. A máis fillos. E fillos. Claro. Ah, E mira. despois, como non quixeron, pois, non, por culpa, non sei que foi ben. Un dixolle, se queres chámoche o José, e se eso, chámalo, e se te quere. Sí, pero o peor é Marica. Home, claro. E veu, pero con el non dormía. Ah, o sea, el veu aquí. E morreu aquí. Ai. Pero veu que a muller ou non? Non, veu solo. Veu solo para morrer. Veu solo. E os fillos quedaron alá. Claro, pero non rompeu. E el mandaba cartos para a muller ou non? Para Marica e para vos. Non mandaba nada? Nada. Bueno. Nada. O sea, el está enterrado en Cambre. Bueno, sí, na parroquia onde nos vivimos. Sí. Que a Virides. Que listo é. E a outra avoa, a nai de túa nai? A esa xa non conocemos, que morreron, quedaron, eran 7 irmás, e quedaron sin nai, e quedaron co pai, e era medio borracho. O sea, teu avó, por parte da nai, xa era un pouco... Sí, sí. E ti coñecéchelo? Eu sí. Un día era a festa, empezou a chover por Corpos. Non sabes que había Corpos? En Corpus, sí. Sí. Bueno, pois veu todo mollado para a casa e dixo el, fora, que este calor toda para min. E como se chamaba o teu avó? Ai. Antonio. O teu avó Antonio. Ese, claro, lembraste ti que morreu cando tiñas ti cantos anos, máis ou menos?
Ese despois marchou para a casa dunha filla que tía en Carral, ou por aí era. E marchou para ali, En Carral, en Vigo, non? Ou na Coruña? na Coruña, Ah, na Coruña, na Coruña. E morreu na casa desa filla que estaba en Carral. E nós fomos ao enterro. E anduvemos andando desde Peiraio hasta ese sitio que nos levaba 2 horas ou case 3 horas a pé. mi madre. E fochedes a pé? Sí, E cantos anos terías ti? eu non me acordo. Pero xa estabas casada? No, O sea, no. que terías 15 anos ou así? Sí, por aí. Por aí. Bueno, entón foches á escola, hasta que idade foches á escola? Que te lembres. Sempre foches alí a Peirallo, non? A escola, ou foches a outro lado? Sempre foi o teu mestre don Ramón? Pero ese marchou para o outro lado, pero despois fomos, íbamos 6 ou 7 xuntos. Era así. Pero íades ao colexio e cambiou o profesor. Sí. E como se chamaba outro profesor? Xa non te lembras. Xa non era tan malo, non? Non era, non. Era boniño. E ti sempre ibas ca tua irmá? Ao colexio? Ou non? Ibas cos teus irmáns? Uns íbamos un día e outros outro. Ah, pero nunca coincidíades? Non, Non? non. Vale. Non, porque había que esperar para ir cargar. Para facer as cousas. Para que vexas, Iván, como se facían as cousas. E tiñades libro? Libro, sí. Tiñades libro? A enciclopedia, cal era? Era a primeira. Enciclopedia primeira, segunda, terceira. Que era de colores, non? Sí. Tiña cores. Sí. E depois non tiñades que levar un pizarrín tamén para escribir? Na pizarra? Na pizarra que había na escola? Non, nunha pequena. Ah, levabades un pizarrín. Sí, ves, así. E levábamos o pizarrillo e cada un facía o seu. E se iba mal... Ah, ca lingua. E na casa preguntabanche a lección ou aínda non? Non. Na casa non. Pero ti aprendilles a leer e a facer as contas, que era o importante, non? Sí. Bueno, e cando te dixeron teus pais, bueno, agora xa non vas á escola, agora xa empezas a traballar. Cando foi eso? Non sei. Te foches a aprender a coser? Sí, eso, a aprender a coser. E ainda teña máquina, verdad, neno? E onde foches a aprender? Dios mío. Abaixo da miña casa había unha que tiña un taller. Sí, chamaba Lola. E fun ali. Nada máis, que despois ando en Carvacas e na erva. Pero aprendiches a coser? Sí. E que facías? Sábanas? Que facían sábanas? Facía pantalos para os homes. Sí. Pero eso era por encargas? É dicir, ti ibas ao taller a coser o que as encargas que tiñan para levar a algún comercio ou facías para teus irmáns, teu pai? Meus irmáns e para a casa que me chamaban iba a coser. Aí ibas polas casas a remendar, que se decía, non? A coser. Sí. Sí. E quen te comprou a máquina de coser? Esa comprou-na meu abuelo, o que veu de Nova York. Ah, e ese que non quería? Sí. O sea, que a máquina, como se chamaba o avó? Pedro, me parece. Ou non? Pedro. Sí. O sea... Pedro.
Co avó. Bueno, o sea que ti non entendías a túa avoa porque non quería a teu avó, non? Porque se te mercou a máquina, Sí, bueno, entón ibas ca máquina de coser as casas. sí. E despois, E canto te pagaban? Recordas canto te pagaban? pouquinho, pero daquela, A veces dabanche a comida ali, non? sí, daba má comida. E despois, ai, Dios mío, xa non sei. Viñamos pola tardiña, e eu, despois, tiña unha tía que estaba en Guísamo, e pertenecía a onde pertenecía. Guísamo é da Coruña. Sí, Sí. bueno, pois tiña ali unha tía, Que era irmán de túa nai ou de teu pai? irmán de miña nai. Meu pai era solo, aquí era solo. Vale. Sí, Que tiñas unha tía? en Guísamo, Sí. e eu collía na estación que hai en Cecebre, collía o tren e levaba a máquina na cabeza. E te mira como son as cousiñas. E iba a sacarla 8 días para estar con ela, además iba a coser por ali ás casas que me buscou ela. O sea, Facer remendos e desas cousas, claro. sí. O sea que collías o tren en Cecebre, coa máquina na cabeza, e ías unha semana á casa da túa tía. Sí. E ela buscábate por ali onde traballar. Sí. E ti quedabas na súa casa. Na casiña dela. Eso que era no verán, ou así? Era cando eu casaba. Sí. Ela tiña un fillo, miña tía, estaba casado. Sí, estaba casado. E tiña, non sei cantos anos tiña. Debía ser 8. Sí. Sí, sí. E mira, cando namoraches? A ver. A namorar. Mira, eu vivía en Virai, claro. Sí. E xeba para baixo, e meu papá que traballaba, estaban facendo o chalé de Venceslao, que está en Cecebre. O chalé de Venceslao. Quen era Venceslao? Pois era un señor moi poderoso. E ele iba a traballar ali. E o meu mozo tamén iba. E eu que facía? Viña para abaixo, mas aquí abaixo colleron un. Pero antes, eu levaba pan e mentres comía, eu esperaba para levar as cousas para a casa. Claro, porque ti levabas a comida a teu pai. Sí. E un tío do meu home xa me dicía: Manol, atende a esa rapaza que ten as pernas moi denteiras. Ai, Dios mío. E cantos anos tiñas? Pois día por aí 15, eu xa que sei. Non sei. Xa non me acordo. Entón pediute para saír? Pediute para saír? Sí, pediume. El cantos anos tiña? Ele... Eu penso que me levaba 7. Sí. Levaba 7 anos. Sí. E el como se chamaba? Manolo. Manolo, que máis? Santos Chas. Santos? Chas. Chas? Sí. Ti sabes que meu pai se chamaba Manolo Santos? Non. Pois mira. Xa sabes. Chamábase Chas. Pois mira, eu tiña un tío que se chamaba Manolo Santos Zas, con Z. Pero o teu era Chas. Chas, sí. Bueno, entón, pediute para casar e casaches. Sí. Cantos anos tiñas ti cando casaches? 21. 21.
El xa fixera o servicio militar? Sí, que me levaba 7 anos. Ah, claro. Entón, casou con 21 anos, Sí, el tiña 28, claro. sí. Aquel día moito choveu. O día que casaches. Sí, era a festa de Peira e o Mar de Ribes, bueno. E chovemos. E que fecha foi? Cando foi? Cando foi a festa? En setembro. En setembro. En setembro. O 16 de setembro. O San Ciprián. Ciprián. San Ciprián. Porque eu era de Peira e o Peira era a mesma parroquia. Como aquí é un e ali é outro, non sabes? Sí. Bueno. O sea que casáchedes e xa foches a vivir, a onde foches a vivir? Intentou un pouco na casa. E despois fomos para Cebre. Unha casa, e levei a máquina e ali cosía. Sí. Mira, e el seguía traballando tamén de albañil. Sí. Era carpinteiro. Ai, el era carpinteiro. Sí. Ele era carpinteiro. E tiña taller na casa ou non? Non. El traballaba nas casas para facer as cousas de madeira. Traballaba nun sitio. Nun taller? Sí, nun taller. Eu tiña todas as ferramentas porque ainda as teño hoxe. Moi ben. Ferramentas e malabanco. E mira, e ti seguías traballando ca máquina? Sí. Ibas polas casas, ou cosías na casa? Aí, despois que me casei, Na casa. non cosí. Xa non cosías? Empecé a hacer fillo. Ah, E tiña que cuidado. bueno, e o primeiro fillo que xa foi ao pouco de casar? Sí. A ver, como se chamaba o primeiro? José Manuel. José Manuel. Sí. O seguinte? Bueno, aínda que non vayan por orden, a ver os que te lembras. Juan. María. Como morreu. Pero morreu ao nacer ou Sí. de pequeno? De pequeniño. Pero bautizáchelo ou non? Sí. E como se chamaba? Eso non me acordo. Bueno. Que máis? Non máis. Mira. O sea, tiveches 4? 4 fillos? Sí. E cal é teu pai ou tua nai? María é a... Bueno, e puxécheslle María solo, sin poñerlle... María José. Ah, María. Chamámosle María. María José. Tamén Vale. eu son María Luisa. E chamámosle Luisa. Bueno. Elixiches ti todos os nomes ou non? Ou foi o teu marido que dixo a este vamos poñer? Foi. Os dous. Os dous? Sí, dime. Que se parece? Así ou así? Ti dime. Así. Porque eu era carpinteiro. O meu nome era carpinteiro. Sí. Bueno, sempre nos podemos ver. Moi ben. Entón, unha vez que tiñades os fillos, seguides vivindo en Cecebre, Sí. na casa. Porque despois fixemos nós unha casa nova. Porque esta que era? Esta era alugada ou era? Era arrendada, sí. Ah, vale, vale. Sí, sí, era arrendada. Sí. E tiña leira para traballar. Sí. E tiñades vacas tamén ou non? Non. Bueno, non. Ese é moito traballo xa, Algunha cernera para comer. para comer. Verdade, Iván? Además, conexos, caliñas. Sí. Entón, logo fixéchedes unha casa. Sí. Ali mesmo, en Cecebre. Sí. Axudáronos moito os veciños que eran moi bons para botar as placas e todo eso. Sí. E despois iba meu sogro en Balscase, iba para... era albañil, e eu tiña un fillo, e que fixemos? Catálogo a unha virga, para que non caíra para baixo.
A cal? O maior? A José Manuel? Ou a Juan? A Juan. A Juan. A Juan. Porque eu tiña que facer a masa en baixo. E subir para arriba, bueno, subir non, botar no cubo, e despois a tirar o meu sorbo por ela. Pero facer facía eu un baixo. O sea que o rapaz atábalo como por unha perna ou pola cintura? Por onde ataba? A cintura. Pola cintura? Sí, porque cando era así, que dar máis de que era. No, que si eu a pessoa... É que era pequeno, claro. Sí. Mucho causas da vida. Xa, bueno. Os nenos que iban tamén ao colexio por ali a Cecebre, iban á escola de pequenos ou non? Sí. Iban. Había unha escola que era por o ayuntamento de Cambre. Pero era en Cecebre. Sí. Pero despois o meu rapaz era grande e dixo que non quería. O maior, o Juan? Sí. Non, o José Manuel? Non. José Manuel. Bueno, José Manuel ainda foi. Pero Juan non quería. E que fixo cando era xa matote? O servicio voluntario. Para quitar os carnetes de conducir. E anda cun camión. Ti mira como son as cousas. Ai, Dios mío. Pero mira, e a onde foi? Ao servicio militar? Ai, fixo na Coruña. Porque así fixo o servicio. Además que estou ali o carnet de conducir. E claro, xa chegou, xa quería comprar un coche, non? Non, claro. Bueno, pero era o coche que había na casa. O teu marido tamén conducía? Non. Non. Bicicleta. En bicicleta. Antes facíase todo en bicicleta. Todo en bicicleta. E ti teñas bicicleta tamén ou non? Ah, eu non. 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 Tiña a meu irmán. Bueno. Non. E mira, e cando saíches de Cecebre para facer unha viaxe un pouco máis longa? Que recordas ti de ir nun coche? Ou collías o coche de liña? E o coche de liña vai para a Coruña. E a Coruña que ibas? Pois co rapaz ao médico, a un especialista que tuvera malve. Sí. E vamos. Pero ibades ao médico e depois dabades unha volta por ali pola Coruña ou non? Non. Solamente o médico e para casa? Sí. Viñamos no coche de liña. Sí. Sí. E cal foi o sitio máis lonxe que foches? Porque para ir á playa, foches á playa algunha vez, de pequeno? Non? Tiñamos río. Ai, tiña de río. Tiñamos a presa de Cecebre. Ah, sí, Pero sí. antes era río. Pero despois fixeron unha presa de Cecebre. Xa. Pero cando era río, ibades a bañarvos ao río? A eso sí. E os rapaces collíamos a roupa e despois, ai, Dios mío. Eu non sei. E despois dixen tal, pero a pasábamos divinamente. Pois aí va, ti escoita. O sea, os rapaces ian coller a roupa rapazas. Porque vos como os bañabades? En bragas e camiseta? Ou con viso. Ou con viso. E o rapaz, e claro, deixabas ali a falda, non? Claro. E os rapaces se escondían. Se escondían. Mira que listos eran, Pero aí eras pequena. Ai, bueno. Xa eras mociña. Xa era randiña. Sí. Éramos randiñas xa. E non te reñían na casa? Non. E despois eles agachábanse, estaba o río, e agachábanse a ver a arriba. E nos nunca. Menos mal que daquela non había nin fotografías, nin nada. Non había nada. Por eso se agachaban eles para vernos. Pisaban os toxos. Sí. Ai, Dios mío. Bueno, entón foches a Coruña, e onde máis foches así lonxe? Ai, fun a Suíza. Ai, cando foches a Suíza? Ai. Cantos anos tiñas cando foches a Suíza? Xa naceron todos os teus fillos?
Sí, Sí? sí. Fun ao casamento da miña sobrinha. E cando casou? Ui, iso sí que non me acordo. Eu sei que foi polo ramo. Pero a ver, os teus fillos xa eran grandes? Xa tiñas netos? Pois. Cantos anos terías? Con quen deixaches os rapaces? Porque nos levaches. Foches o teu marido máis ti. Levaba unha rapaza que era filla dun irmán miña, estaba embarazada. Ai, non. Bueno, pero foches a Suíza, en que foches? En No coche? avión. No avión? Avión. Fomos os dous. Eu máis o meu marido. A ver, que sensación foi ir en avión? Eu non me enterei. Non te enteraches? Non me enterei da niña. Sí. Tuvemos algo 15 días. Bueno. Con miña irmá, eso. Sí. Miña irmá casou con un suízo. E mira, e gustouche Suíza? En que sitio é de Suíza? Non me acordo. Non te acordas? E que diferencia vías entre Galicia, Suíza? Había moita xente galega. Había moitos galegos? Sí. Sí. Ti sempre falaches galego? Sempre. E a teus fillos tamén sempre lle falaches galego? Ou non? Ai, xa aprenderon eu. Xa aprenderon Xa eles. aprenderon eu, sí. E a Suíza só foches unha vez? Solo. E tua irmá veu aquí? A miña irmá van aquí todos os anos, todos os veranos. Ainda veu este ano, borrao. Sí. Porque bota moito de menos o que... Sí, pero sabes que vai a un hotel. Vai ela, máis o home, e van a un hotel. Sí? Non queren estar na casa? Ai, na miña casa, non? Bueno, pero van comer, ou non? Sí, sí. Veñen, sí. E unha vez, Dios mío, o ano pasado un rapaz de café, pero aí van, que foron a Betanzos, comer o pulpo, e tanto que comeron e beberon, e despois era cando baixou o queiro. E despois? Cando baixou, viña para traerme a min roscas, non sabes? Sí. Viña ela malo home. E veña medio borracho, se non é como trouxeron o coche. Non hai que beber. Ai, Dios mío. Ai, canto. E mira, e unha vez que casaron todos os teus fillos, ti e teu home quedachedes na casa. Sí. E os netos, cando naceu o teu primeiro neto? Quen foi o teu primeiro neto ou neta? Quen tivo fillos primeiro, José Manuel, Juan ou María José? José Manuel, non ten. Non ten. Non. Juan? Non. Foi María. María? A mamá De Iván? Sí. Vale. Entón, María José, cantos fillos ten? A ver, ten a Iván e a quen máis? Ai, non me sabe. Hugo, chámase. Sí. Sí. Vale, entón son os únicos netos que ten. Non? Quen máis ten? Só tes 2 netos? Ai, non. Teño do Juan. De Juan? Juan? Juan ten un. Ten un? Sí. E como se chama o de Juan? Xoel. Xoel? Verdad? Xoel. Entón, tes 3 homes. 3 netos. Sí. Mira que ben. E mira, e teu home, cando morreu? Morreu un día
estábamos vendo a televisión, e dixo, era noite, e dixo, agora vamos, que xa van ser as 11, e se marchamos para a cama. Bueno, pois vamos. E vamos ainda falando un pouco, os dous, e despois dixo-me, veña, el miraba para a ventana, e eu, así, aquella ventana, e estaba el. E eu estaba a parede, e estaba eu. E sentí, íbamos falando, e dixo, vamos poñernos un vacún. Bueno, que vamos, a dormir. Pero vemo tapar, vemo tapar. E deitouse, e daí un pouco sentí. Bueno, e daquela xa chamei por Juan, que dormía arriba. A nosa casa é así como esta, non sabes? Sí. E chamei por Juan, chamei, xa deixaron ir a as mulleres, e vexo o neno atrás deles, que era pequeno. Ai, Dios mío, bendito. Se quedou. E se morreu. Tamén se parou. Vieron os médicos, nada. Xa está. E cantos anos tiña? Bueno, fai canto tempo que foi iso? Tres ou 4 anos, non? 3, sí, 3. Foi na pandemia? Foi cando foi a pandemia, máis ou menos? Sí, un aniño despois. Porque estábamos sempre na casa, como había pandemia. Sí. Non lo podía saber. Xa. Sí. Entón quedaches soiña? Bueno, solía non, quedábamos, pero bueno. Pero quedaches na casa con Juan, a muller e Xoel. Eso. E onde vives agora? Ou non? Sí, sí, que fixemos na casa nova. Sí. Entonces, sigues vivindo en Cecebre? Sí. Co fillo e ca nora? Sí, e co neto. Cantos anos ten Xoel? 13, verdad, neno? 13 anos? Sí, sí. Con 13 anos. E que fas ti durante o día? A ver, contame que fas ti durante o día. A que hora te levantas? Ai, ás 7 da mañá. Ai, Dios mío. Porque dá unha chica, dá unha chica porque a muller do Juan tamén anda nisto, pero ela non me pode Atender. Vale. Ela ten as dela. E ten unha ás 7 da mañá. Entón, aténdete a ti ás 7 da mañán, e dúxame, vai á cama, fresa, os suelos, se cada imos un pouquiño, como a mí me fan falta as compresas e todo eso, imos ao contenedor bueno, facedes un paseo, non? Eso. E despois diante da casa, así que marcha, eu diante da casa tiña así un pedazo que ten cemento. Sí. E ando, vale? E que vai, 2 horas ou así, pola mañán? Sí, casi. Sí. Unha hora e media. E quen fai a comida na casa? Fala ti? Ai, non. Non? A mí o me rico. Mira. Trae a comida feita. Eu quero despois o mícono. Sí. Mira, e ves moito a televisión? Ou non? Gustache a televisión? Sí, pero eu vexo eso pola tardiña, que é, como é, Iván? A hora galega. A hora galega? Sí, vexo. Además, aunque me viro, era o mesmo. Sí, moitas veces. Non, bueno, e escoitas a radio tamén ou non? Ai, non. Non? Eu a radio non quero. Además, teño, pero nunca. Xa. O sea, ti solamente eso, e os periódicos, as revistas tampouco? Se me saen, leo. Sí? Sí. Sí. E das igual cal sexa, non? O Ola, o Pronto, calquera delas. Sí. Mira, que che gustaría facer que non fixeches?
Ahora si che din, a ver, pide o que queiras. Está como eu. Pero iso ten que ser cousas que poidas. Eu non vin a ninguén envolver. Claro. Pero ti que pedirías? Bueno, non sei. Explicarme un pouquinho. Como? Explicarme un pouco. Non, a ver, gustaríache, por exemplo, coller e decir, gustaríame ir de viaxe, eu que sei, a América, ou ir xunto a túa irmá outra vez a Suíza e vivir ali con ela, ou ir á praia, ou ir, non sei. Pero a playa nunca vou. Nunca foches á Non praia? me gusta. Só era o río. Sí. Pero nunca foches á playa, non coñeces a area, entón, tampouco. Non é o mesmo. Cal é a túa comida preferida? Ai, teño moito. Por exemplo, A min todo. Non lle digo nada a nada. Eu como todo. Na casa teño a sopa, teño fan así nunha potiña, méteno na nevera, e eu para comer, quito, boto no prato, meto no micro, sí. e dentro. E a outra vai para a nevera. Vai así unha potiña para 3 días ou así. E despois sai a comida e quento tamén. Pero se ti dixeras, a ver, o que quero comer hoxe, que queres comer un día así especial? Ai, que me traian, que prefires que te traian? Pero se traen. Peixe ou carne? Que che gusta máis, o peixe ou a carne? Ai, gustan os dous. Os dous? Sí. O sea, sí, aunque sean huevos cocidos ou fritos. Sí. E ti cando cociñabas, ti facías o que había? Ou cando ibas ao mercado collías o que che gustaba a ti? Non iba moito ao mercado porque matábamos terneros e máis cerdos. Pero pasaba a peixeira por ali, ou non pasaba? Sí, sí. E que lle collías? Non sei, non. Pero peixe pequeno ou peixe grande? De todo. De todo? Sí, de todo. Pero, sí. por exemplo, os chinchos ou Sí. as ouviñas, as Hai sardiñas. as ouviñas, as pequenas que sacamos todo, Sí. menos o rabecho. Ese ben che gustaba, non? Sí, sí, sí. E gustabache cociñar? Ai, cociñei sempre. Non convidei a Iván, que facía? A ver, que che facía Iván? E facía os chicharróns. Ai, era vaya. Os chourizos tamén. Sí. E que máis? E cal era a comida preferida que facía a túa avoa? Chicharrón. Os chicharróns. E facía as tortas de chicharróns? Tamén ou non? Ai, non. Non? Eu despois daba nunha fuente e cada un collíos. Pasaba e ala. E foches larpeira? Larpeira de tomar o bizcoito, de tomar a bolsa? Ai, eu non sei. Sí. Porque a miña nora fai ás veces eso. E se me baixa. Moi ben. Se me baixa para baixo. E normalmente que almorzas? Leite con galletas, con pan? Ai, con pan. Leite con pan? Con pan. As sopas? As sopas. E a noite tamén. Eso facíamos nós de pequenos. Sí. Leite con sopas. E botas de azucre ou non? Ai, non. Non? Verdad, neno? Non lle boto nada. O sea, leite con sopas. Sí. Non lle boto nada. E mira, e merendas tamén ou non? Non sei, cada coisa unha fruta ou así. 2 ou 3. Eso son. E bebes un pouquiño de viño con gaseosa ou non? Nada. Non? Agua. Solo agua? Solo agua. Sí. Pero sempre, nunca che gustou poñer un pouquiño de viño, non? Agora non. Antes sacaba, sí, pero agora xa é moito tempo, moito. Cal é o teu sitio preferido para estar? A salita. A salita? Sí, porque vexo, hai unha carretera que pasa por aí arriba, e tiña ventana mesmo frente a eso. E daquela, ali. E espero que viña a panadeira, poño o pan, despois corto o pan, poño a mesa para min,
Eso, sí. E despois barro a casa, porque se me caen fagullas, Sí. e barro-a. E boto no cubo da basura. No cubo da basura. Claro, Entón, ti vives todo o ano alá? E cando ves aquí a Moaña? non veño moito, muller. Pero que ves no verán? Sí, a ver. Canto tempo ves? Unha vez, tamén viñera Juan, era polo Gran, verdad? Sí, sí, viñéramos todos. Pero que ven máis ou menos un mes? Sí, O sea, daslle vacacións a teu fillo sí, e ves pa aquí, a xunta a filla, non? é logo. E celebrades as festas xuntos ou non? Por exemplo, en Navidades así estades todos xuntos? Sí, sí, ás veces sí. Unhas veces aquí e outras veces alá. Cal é a túa maior alegría? Si foi a tristeza que morrera teu marido, cal foi a maior alegría para ti? Velos todos ben. Velos todos ben, Sí. os fillos e os netos. Sí. Non? Sí, eso sí. Xa me está cando ben. E ademais de andar, fas algunha cousa máis? É dicir, ti agora por aquí estás sentada, camiñas, estás cos Sí. cans ou non? Non, cando está nun cierre grandiño. Non, pero aquí fora estás cos cans. Sí, porque tamén pola mañá, sí. Todo máis pola tarde. E poñome aí un sofá, se me canso, sento-me aí para a sombra. Mellor a sombra, que sí. Sí, sí. O sol é malo. Non, Todo o mundo quere estar moreno, pero non é bo. Non é bo. Sí. Os netos e os fillos. Sí. Pois mira que ben. E gardas fotografías de cando eras pequena ou daquela non se facían fotos? Non. Eu de pequerrete non teño. Non. Mira, e cando eras pequena cantábades por aí? Cantábades nas romerías, cantábades na casa? Ai, desde peiraio. A mí manjábame a cesta da comida para ir a Sarandós, a romería, sabes onde é? Sí, Sarandós. Bueno, pois íbamos á romería, mas vamos por mañá e chegábamos á noite a casa. Pero que cancións cantábades? Ai, eu non me acordo, eu non cantaba. Cantaba a miña mamá, cantaban as amigas todas que nos xuntábamos todos, cantaban. E non recordas ningunha canción de pequena? Non. Ningunha? Non. Eras bailarina? Ibas bailar? Ai, bailar, sí. Sí? Bailar. Pero que bailabas? A música das orquestas? Sí. Co teu mozo? O meu mozo non bailaba. O teu mozo non bailaba? Vaya por Dios. Pero bueno, con un que houbera que bailara xa estaba. Sí. Sí, mira, sí. Bueno, pois nada máis, xa rematamos. Ben. Que te pareceu? Non foi difícil, a que non? Non, porque eu tiño aquí todo. Home, claro, é importante. Ves?